O Concello de Muros participou na presentación dunha iniciativa na que se quere unir a Comisión Europea cos municipios máis pequenos. É un proxecto piloto co que se quere impulsar a participación dos lugares menos habitados en Europa. Onte desenvolveuse un encontro online entre diversos municipios da provincia, a Deputación e representantes da Comisión Europea. O Concello de Muros foi un dos participantes na presentación da Rede Europea Construir Europa coas autoridades locais. Unha reunión na que se, bueno, se expuña por parte da Comisión Europea, digamos, pois a posibilidade, bueno, a intención que teñen de poñer en marcha un proxecto que se chama Administracións Locais, bueno, dirixido ás administracións locais para crear unha rede de intercambio de información entre a propia Comisión e as entidades locais máis pequenas que, como eu lles expliquei, bueno, pois sufrimos, así entrecomillado, a normativa europea, pero realmente non participamos nada. Bueno. Monteagudo apuntou que en moitos casos os concellos tamén descoñecen a intencionalidade que levan algunhas normativas que se aproban na Comisión Europea. Bueno, é un tema interesante, creo que para o noso concello, e entramos nese webinar para, bueno, ter información de como se podería participar na rede, que supón participar en esa rede, que requisitos hai que reunir. Creo que da zona da provincia da Coruña estaba a Diputación Provincial e creo que outro concello, non sei se Rianxo, e máis Muros, e, bueno, despois había pois axentes de toda España, concellos grandes, como Barcelona, ou, bueno, concellos moi grandes, pero, bueno, tamén penso que os pequenos concellos temos que ter voz en Europa e temos que ter unha vía de información e de comunicación cas institucións europeas. O Concello de Muros está valorando a opción de sumarse a esta rede, xa que se trata dun proxecto piloto que despertou o seu interese. Vendo a posibilidades de ampliálo. De momento, todavía non solicitamos a inscripción a esa rede, estamos valorando, bueno, sobre todo o esforzo que supón para o concello, porque non somos un concello pequeno con personal limitado, e todas estas cousas pues, requiren sempre, bueno, algún tipo de esforzo. Entón, bueno, estamos valorando o que nos pode supoñer e desde logo estou animada a facelo, pero, bueno, ten que tamén implicarse o funcionariado, entonces creo que hai que compartir con eles estas cousas antes de tomar unha decisión. A Comisión Europea impulsou esta iniciativa para fomentar a comunicación de asuntos da Unión Europea con diferentes estruturas de goberno europeo e local.